Un encontro para intercambiar ideas e poñer en común os retos aos que se enfrontan. Ás portas do 8M, o Concello de Cambados impulsou un almorzo de mulleres emprendedoras co obxectivo de crear sinerxías entre elas. Aquí vimos a coñecer pois a outras mulleres que, como a nós, están intentando pois levar a cabo unha actividade, buscar unha saída profesional. Somos mulleres empoderadas do século XXI e queremos pois levar a cabo actividades que podan ser fructíferas e que nos podan axudar na nosa labor profesional, sobre todo, pero tamén buscar sinerxias ou ideas de como levar a cabo pois actividades de negocio. Sobre a mesa a necesidade de presentarse fortes ante os retos do mundo laboral, unha necesidade que pasa polo apoio entre emprendedoras. Y yo creo que una de las cosas más importantes que estamos viendo, o que para mí sería deseable, sería crear red, ¿no? Las sinergias que hablaba Fátima antes, crear red, cómo nos podemos apoyar, porque yo creo que es una de las características que siempre hemos tenido, pues bueno, en este caso las mujeres, ¿no? Que esos círculos de mujeres, cómo nos hemos podido impulsar, ayudar. Cada muller ten ideas diferentes e iso é moi bo porque obviamente non imos pensar todas o mesmo. A sociedade avanza e nós tamén temos que avanzar con ela e, isto é unha evolución para ben sempre. Moitas das hoxe presentes están a piques de emprender, outras xa co seu negocio en marcha deron conta das dificultades cos que se atopan á hora de lanzar o seu proxecto. O proceso foi difícil, penso que o máis difícil ahora mesmo é o momento de ampliar. O momento de chegar a máis público, o momento de chegar a máis xente, o momento de ver hacia que lado tes que ir para poder ampliar o teu negocio de forma que de alguna maneira o que ti recibes poida ser o que das. Cuando lo tienes en la cabeza es fácil, lo que cuesta un poco es ponerlo la forma y darle la forma, pero ya está y ahora es el momento de enseñarlo y de empezar a funcionar. No encontro participaron preto dunha vintena de mulleres.